caixa de Vale, camarines. entrada está. Uy, Hoy, uy, como me gusta. oh capitán, mi capitán. Hola. Hola, hola. Hola, ¿Qué mi tal? capitana. ¿Cómo A te las llamas? órdenes. Mi nombre é Sonia, Sonia Millos. Sonia. Conto un pouquiño estas pintas. Sí, porque Sí, por estamos favor. como que vai pasar no escenario. Pois a verdade é que, bueno, son patroa da altura, gradueime este ano como patroa da altura e gústame tamén vir desta forma para reivindicar a muller no mar, que creo que tamén temos moito dereito a traballar e podemos e somos Pois moi moi ben. válidas. Sí, señora. Moi ben, Sonia. ¿Qué vamos a ver del número? Bueno, podense ver moitas cousas. Podense ver, non sei, pero tamén che digo que non me gusta adiantarme. Se queres vos conto un pouco máis da miña historia, vos Venga. apetece? Claro. Sí. Pois eu, a raíz de, en 2020, a raíz do Covid, eu traballaba nun sector e quedamos bastante abandonados e eu son unha persona que son como un ave fénix, sempre ten que resurgir das súas cenizas. E empecé a estudiar temas de mar, eu non teño familiares no mar, non teño a nadie no mar, pero son unha persona que cando quere algo, vai a tope por ilo e o consigue, aquí está a proba. Entón, nada, empezou estudiando en 2020, 2021 xa estive embarcada como mariñeira, 2022 estuve embarcada nos ferries no sur de España e despois dixen, pois penso que podo facer algo máis, solo que felicísima eu cos cabos, felicísima, pero penso que podo facer máis. Entón estudio de ciclo superior este ano, pois graduada. Moi ben, pois parabéns. Qué bárbaro. Que maravilla, Se non tes ninguén no mar, por que o mar? Que foi unha epifanía, foi un chamamento, que foi? Que pasou? Mira, podería contarte moitas cousas en diferentes sectores que traballei, porque traballei expendendo gasoil, de operaria de automoción, Qué bárbaro. de dependenta, de outras cousas que non podo contar agora, pero despois o mellor sí. No, cando veña vale. de volta. Vai a ver outra, é que hai cousas que teño que calar, pero que é ao como que final secret, vale. están Vais moi a ir e me relacionadas voy a entrar. coa miña vida. Vale, pues cuando quieras puedes ir preparándote si quieres. É que iba a te dicir, necesito ir a prepararme, pero non tardo nada, prepárome Vale. e volto, vale? Venga, Perfecto. Moitísimas Venga. gracias. A Veña ti, xa. a ti.